O novo complexo intermodal de Pontevedra está máis preto de ser unha realidade, porque xa están en marcha as obras de reforma da estación de autobuses. En canto ao edificio, o proxecto inclúe actuacións na propia fachada, na cuberta e nos espazos interiores. Na zona exterior mellorarase o entorno e a conexión coa estación de ferrocarril. Uns proxectos francamente bons, o sea, proxectos que resolven problemas, que levantan o río, que quitan estas entradas, porque pasar peonilmente por este frente é casi imposible, que as entradas de autobuses e demais, non? Resolven moitos problemas e creo que se dan unhas solucións francamente acertadas. Tanto o vicepresidente da Xunta de Galicia como o edil de Infraestructuras quixeron poñer de manifesto esta mañá a súa satisfacción con este proxecto, o cal foi froito da negociación entre a Administración Autonómica e o Concello de Pontevedra. Fomos capaces en poñernos de acordo e facer un diseño, como el decía, porque creo que vai quedar moi ben, que nos satisface a todos e que entre as dúas administracións, cada unha coa súa aportación, vamos a facer unha obra moi necesaria, moi visible aquí na entrada de Pontevedra e creo que vai ter un cambio espectacular e parabén, e isto é fruto de que somos capaces de poñernos de acordo e facer cousas e creo que ao final cumprimos a nosa obriga como administracións e isto, como ás veces parece que non é tan normal, creo que para felicitarse e para demostrar que se poden facer moitas cousas. Aproveitando esta visita, a conselleira de Infraestructuras e Mobilidade quiso recordar as vantaxes do novo Plan de Transporte Público de Galicia, unha iniciativa dirixida aos menores de 21 anos. En primavera o noso objetivo é tamén implantar esta tarxeta Xente Nova para que os mozos de menos de 21 anos tamén en Pontevedra podan utilizar o transporte público interurbano de xeito gratuito e, polo tanto, fomentar entre os máis mozos a utilización do transporte público, porque, como sempre digo, que se aprende de pequeno non se esquece nunca, e dar facilidades de transporte aos máis mozos tamén aquí en Pontevedra. O novo complexo intermodal de Pontevedra conta cun investimento de 6 millóns de euros e a previsión é que estea operativo a finais deste mesmo ano.